Rianxo acollerá o próximo domingo 29 de setembro a quinta das sete probas que integran este ano o calendario do Open de Andainas 25 km. A proba que está organizada polo Club 22 PES en colaboración co Concello Rianxeiro terá dúas distancias, unha de 15 km e outra de 25. Temos dúas opcións, unha de 15 para que a xente pois, que está menos acostumbrada e unha de 25. Haberá tres avitollamentos e un avitollamento final pues en Campo Maneiro, pues, onde trataremos de dar algúns pinchos. As dúas probas terán as súas saídas 9 da mañá dende o entorno de Campo Maneiro, en Taragoña, para percorrer posteriormente distintos espazos do municipio, ata prácticamente a cima do Pico Muralla. Transcurre pola zona máis alta do noso concello, se ben non chega á altura máis importante, se pasa nas súas ladeiras, na aba do Pico da Muralla, e transcurre pois, desde Campo Maneiro, Orre do Araño, a zona de arriba, como falábamos, de chegar ás aldeas cerqueiras, a chegarse á aba do Pico Muralla, para despois iniciar un camiño de retorno desde Ourille até Campo Maneiro, o lugar de inicio. Dende a organización estiman unha participación, sumando as dúas probas, de preto dunhas 300 persoas. As inscripcións poderán realizarse ata o luns 23 de setembro, a través da páxina web de Galitiming. O prezo será na de 25 km de 9 euros para atletas federados e de 12 para o resto de participantes, mentres que na de 15 o prezo será de 6 euros para federados e 9 para o resto.